A festa da Xouba de Rianxo acada este ano o seu 25 aniversario. Aínda que se celebrará por todo alto, a exaltación non está exenta de polémica, dada a reticencia de confraría e empresarios a organizala. A ARE renunciou a xestionala pola falta de subvencións para sufragala e dende o Pósito aluden o escaso beneficio que deixa este recurso, posto que os xeiteiros optan por vender noutras lonxas. En colaboración a tema de pedir local, pedir algo de axuda no tema de precios e cousas deso, da Xouba, pero como ben falamos nós, o que é a Xouba en Rianxo non repercute tanto na cofradía como repercute o tema do marisqueo, porque ao fin e ao cabo a cofradía de Rianxo vive do marisqueo. A Xouba a día de hoxe está dando casi pérdidas, como que vendía a cofradía. O que non vamos a facer desde a cofradía é invertir nunha festa que non repercute na cofradía, porque iso é de tolos. Estamos tirando cartos dunha pesquería para meter en outra que non repercute. Non é lógico eso. Sería lógico se os mariñeiros de aquí quixeran vir vender aquí e vimos que isto vai adiante. Dende a directiva da confraría fan un chamamento ao sector do xeito para colaborar na mellora da comercialización e conseguir que os beneficios dunha pescaría tan senlleira repercutan en Rianxo. Pola contra, o Concello ten clara a súa aposta pola degustación deste produto, que define boa parte da esencia de Rianxo. Por esta razón, apelan á implicación da patronal e do sector hostaleiro para aunar esforzos e conseguir a súa declaración como festa de interese turístico. Esperemos que que a partir do ano que ven nos podamos xuntar todos e entre todos volver a que podamos facer entre todos. Con nós colabora igual a ARI, a marca teñen a eles, polo tanto a marca si non la cederon para podernos usala. Nós estamos dispostos a intentar levála tamén adiante, pero efectivamente se pide tanto colaboración dos xeiteiros como dos empresarios de Rianxo, como dos bares. Se pide a colaboración para que non decaia esta festa, que nos parece que xa nos está dando unha marca, porque vayamos donde vayamos, a Xouba de Rianxo xa se coñece tanto ou casi tanto como aos nosos devanceiros ou incluso a Guadalupe.